Ola de novo, regresamos para a nosa entrevista habitual, para o noso preguntoiro, que hoxe compartimos co alcalde de Brión, Xosé Luís García. Boa noite, benvido. Hola, moi boa noite. Comentábamos que en Brión poucos temas hai dos que falar se comparamos como está a cousa en Santiago, non? Supoño que se agradece esa calma en relación ao que pasa na capital galega, non? Sí, afortunadamente en Brión non falamos de Brión, falamos do que está pasando na capital galega, todos un pouco estranados polo menos, porque, bueno, ninguén contaba con eso e tennos a todos, bueno, a ninguén lle gusta que pasen esas cousas, aínda que sea o veciño. Supoño que preocupa, iso sí, a imaxe que se dá á cidadanía, porque os políticos xa sabe vostede que nestes momentos están no punto de mira e con todas estas noticias tamén lle pode afectar a vostede, bueno, pues, a todos os seus compañeiros, non indirectamente. Non cabe duda que eu creo que non é unha boa noticia para ninguén, non? E que eu creo que debemos de cuidarnos moito todos, nós, por suposto, pero vos que tendes un poder moi grande, de non xeneralizar, non? Porque os políticos vai habelo sempre, pero poden ser elegidos democráticamente ou poden ser postos de outra forma. E o peligro de decir que todos os políticos son corruptos levaríanos pois a outros tempos, entonces si volverían os tempos da fame. Por tanto, creo que efectivamente os políticos que as paguen pois con todas as que lle podan querer arriba, pero eu sigo crendo na política e sigo crendo que hai xente aí que foi con moi boas intencións e que está intentando facer o mellor posible polo seu povo, e desde logo non estou falando de min neste momento. Os alcaldes de municipios pequenos, como é o seu caso, teñen máis contacto directo cos veciños. Non sei se vostede nota pois este sentimento, non, dos cidadáns de descrédito cara aos políticos en xeral. Non cabe duda, non? Decir, todo o mundo, que foron moitas, de repente está implicado pois todo no que se podía creer. No 23F, pois apareceu un tejero con non sei quen, pero estaba a Casa Real. A Casa Real caeunos e foísenos. Bueno, pois na última etapa de Felipe González, cando apareceron pois todos aqueles casos, pois sería un partido que viña aí ca bandeira da bueno, pois isto vai ser limpeza total, acabou a corrupción, aquí non hai non sei que, e que neste momento aquí non temos nada, entón, pois, claro, todo o mundo nota un pouco de desazón, de desacougo, non sabemos que é o que está a pasar, non? E por riba iso todo mezclado con unha situación de crisis moi real, moi real. Eu podo dicir como alcalde que estás todos os días falando ca xente e que ves que vives pois os problemas que teñen, pois a verdade é que a situación ahora mesmo está sendo mala, e falamos efectivamente dun concello rural onde aínda pois moita xente ten as patacas, e senón pois ten o seu avó, ten o seu pai, pero a situación é real e a min dá má sensación ás veces pois de tristeza na xente, non? Algo que eso eu recordo cando o profesor Tierno, alcalde bueno, de Madrid, pois eso, con toda a zona que chegou a ter, e que dicían que había conseguido pois era darlle alegría á xente, non? A xente na rúa pois iba, dabache a sensación de que te cruzabas pois con alguén que tiña outra cara, que conseguía dar alegría. Bueno, pois ahora mesmo facía falta que alguén viñera a darnos un pouco de esperanza, polo menos. A esperanza din que é o último que se perde, pero creo que a maioría xa aí andamos, xa. Andamos aí, eu creo que fai falta de verdade a ver se aparecera, se houbera sorte de aparecer alguén que nos dera un poquinho de ánimo. Volvendo ao tema bueno, pois iso, da imaxe que teñen os cidadáns dos políticos, sabe vostede que está posto en dúbida todo o que cobran os políticos, o que cobran os alcaldes. Falamos agora desa reforma da administración local, bueno, pois que na parte que ten que ver cos salarios dos rexedores, eu creo que a maioría dos cidadáns aplauden, non? Por esa imaxe que hai de descrédito. Obviamente, pois iso, os afectados, os alcaldes non están tanto polo labor, pero igual entenden esas críticas dos cidadáns, non, nese sentido. Sí, evidentemente, como non vamos a entender, é dicir, a xente máis non está metido en eso, non? O que nós os dous sabemos é que esa non é verdade, eso non é a realidade, non? Prácticamente, bueno, pues o 90% dos concelleiros que hai en Galicia non cobran absolutamente nada. Un concelleiro en Brión cobra 90 euros cada 3 meses, o sea, claro, creo que é unha cousa ridícula, non? Claro, se os alcaldes non poderan cobrar,
nada, pois só poderían ser alcaldes os ricos. Estamos volvendo de antes, é dicir, que non ten sentido. Eu creo que se está facendo, alguén lle interesa que isto sea así, está habendo, hai unha crisis moi importante, moi grande, entón, pois, vamos a aproveitar esta crisis para facer unha reforma ideolóxica, en absoluto económica, porque iso, hasta fai pouco tempo todo o mundo falaba de facer desaparecer as diputacións, que ninguén entendía para que servían as diputacións, non? E agora estamos falando de que o que se vai a potenciar son as diputacións. De que se vai na nova lei, se é que sale, porque non sabemos se é que sale ou non sale, os alcaldes do PP pois, parece que se enfadaron moito, entón, o mellor, pois, é posible que non sale, falan de cousas realmente, vamos, que non son, ou que son moi difíciles de creer. Non sei se é verdad que iso intente levar adiante. Por exemplo, pois, desaparece o padrón de habitantes, pois non vai estar nos concellos. Non está nos concellos, onde está na Diputación? Os concellos non vamos a prestar máis que aquelas cousas para as que temos a competencia por escrito autorizada. É dicir, de tal maneira que desaparecerán servicios que estamos prestando en este momento, pois de educación, desaparecería a guardería. Claro, quen ven a montar unha guardería a Brión? A quen lle interesa? Non diría? Bueno, pois desaparecen os servicios sociais. Pois desaparecen os servicios sociais, porque non é unha competencia que teña o Concello. O Concello non ten esa competencia. Vai a prestar esa competencia? Quen a vai a prestar? A Diputación desde a Coruña vai a vir a levarlle a comida aos necesitados de Brión ou a prestarlle servicio para que lle axude a lavarse a persona que non pode. Bueno, pois será unha forma, posiblemente, de sacar a concurso e prestalo, pois, por empresas, privatizando e facendo, cambiando de ideoloxía. Digamos, todos sabemos que hai a quen nunca lle gustou ou nunca estuvo de acordo que a sanidade, que fóramos todos iguales, e que houbera sanidade para todos, ou que puderan estudiar igual, pois, os fillos dos pobres cos fillos dos ricos. Pois este é un momento estupendo para aproveitar de que estamos nunha crisis tremenda e, bueno, pois agora damos un paso máis e facemos unha reforma integral e sacamos, pois, privatizamos os servicios que estaban prestando os concellos e privatizamos os propios concellos. Bueno, se eso se leva adiante, eu espero que non sigo de verdad creendo de que, porque a propia Federación Española de Municipios e Provincias, que tamén ten maioría do Partido Popular, di que isto é cousa de tolos, que se isto se fai que, bueno... Pero é bueno, pois sintomático, non? De cal é a situación na sociedade cando, pois, con todas esas propostas, realmente os titulares foron para outro, non? Para os salarios dos alcaldes, para os... Non? É significativo. Claro. Ese é, efectivamente, a pena do que falábamos antes, dicir, que por algún lado ten que salir, ten que desfogarse de alguna maneira. Como cando dicíamos, pero si a deuda que teñen os concellos é do 4%, dese 4%, o 90% ten o Madrid, que os concellos pequenos por non ter non temos nin deuda, por non ter non temos nin eso tan siquera, non? Pero, bueno, claro, a xente, lóxicamente, pois ve eso, o que eu creo que cando pensan un pouquiño e lle dan algunhas voltas, di, hombre, pero claro, si, é que se desaparece o Concello en Brión, pois desaparece a feira, desaparece aquilo que mantén ese Concello, e falamos dun Concello non tan pequeno, é dicir, dun Concello bastante grande dentro de que é o contorno de Galicia, non? Ou bueno, da media moi alta. Outros concellos terían que desaparecer. O que é certo é que non é rentable, evidentemente non é rentable que exista o mundo rural. Falaba hoxe o Partido Socialista de que poderían desaparecer 293 concellos en Galicia, poucos quedarían xa, non? Sí, é que non quedarían, pero é que eu non sei como se prestaría eses servicios, porque un veciño de Cornanda non vai ir a pedirlle a presidente da Diputación, digamos ao conselleiro, pois que se lle fundeu unha bombilla. Ele non vai ir a arreglar a ninguén. Entonces acabarán non vivindo ninguén. Se xa neste momento xa nos botan o lobo, e non é algo inventado, porque hoxe un funcionario dicime, pero non será certo, dicir, se queren saber onde está o lobo, eu digo de noite onde lle levan de comer e a que hora. O sea, que o lobo sémbrase para que coma, non sei, para que coma os animales salvaxes que están no monte, para que despois no verán haxa pois máis lume. É dicir, non se pode coller unha piña para prender o lume porque está sancionable. É dicir, non se poden comer as piñas, pero si foi a forma de vivir durante a nosa existencia. É dicir, a xente ten que facer lume.
porque non estamos tan ricos e pagar o recibo da luz é realmente caro, pero cada día máis caro. Entonces, estás facendo todo o posible para que desaparezca o rural. Non creo que ganemos, pois, bueno, será outra vez en desarraigar as persoas que teñan que marcharse para outros sitios e non poder vivir e, desde logo, perder un patrimonio artístico, cultural, etnográfico que temos, que gracias a esas 4 persoas que van quedando nas aldeas, porque senón desaparecerá, perdemos, si perdemos a nosa historia, perdemos quen somos, perdémoslo todo, entonces non nos queda nada. Bueno, dicía vostede antes, falando da situación de crise que atravesamos, pois iso, que no Concello de Brión tamén o notan vostedes no día a día, non? Na xestión dos recursos e na xestión dos problemas dos veciños. Bueno, cal é a situación nestes momentos? Vamos a ver, afortunadamente o Concello de Brión, cos seus fondos propios, e co que lle toca na participación dos tributos, tanto da comunidade autónoma como do Estado, permítese manter todos os servicios esenciales que estaba tendo. Non vamos a poder facer obras, non se están facendo cousas novas, unha gran parte do que tiñamos pensado facer, pois simplemente estamos mantendo. A propia o plan de obras e servicio vai para gasto corrente, porque, bueno, así ten que ser, a situación é que, pero, bueno, mantemos o servicio, inclusive, pois, entrou en vigor en esta semana unha baixada para os usuarios da piscina, é dicir, os que xente que está en paro, pois, vai a pagar menos para que poda tratar. Eu entendo que o momento non é o de máis recortes, pobre de nós. Cando leis na prensa, dicir, 150 despedidos máis. Pois son 150 persoas que hai que pagarlle o paro durante un tempo, 150 persoas que non cotizan para outros que fan falta, 150 persoas que non van a consumir, que non van a gastar, entón cada día a pobreza vai ser sobre pobreza, sobre pobreza, sobre pobreza. Eu creo que é un momento de invertir, que aí hai un error grande, e nós, desde logo, vamos a manter, repito, todos os servicios, porque nos, bueno, collemos preparados, temos cartos para iso, e que a nosa empresa, pois, seguimos a empresa municipal que temos, non contratamos con ninguén, pois, seguimos mantendo, pois, as millores estradas e os millores camiños dos concellos da comarca, non? Eu creo que é o momento de unirnos, bueno, pois parece que definitivamente un grumir, ainda que agora van a cambiarlle de nombre, pois queda en Brión para prestar servicio a Ames e a Brión, e deberíamos de xuntarnos moito máis, é dicir, nin fusionar concellos, nin facer cousas que non teñan lógica. Xuntarse para prestar servicios, porque é un momento de necesidade. E os nosos laboradores, cando empezaron, pois, ao mellor había un tractor en toda a aldea, chegaba para todos, se facía, se repartía ben. Viñeron as vacas gordas e cada un, pois, comprou o seu. Agora mesmo nós estamos nas vacas flacas e os concellos non temos máis remedio, repito, que unirnos. Estamos nunha planta de tratamento de lixo, donde, bueno, pois somos 80 e tantos mil habitantes, e donde temos algún concello que o ano pasado non pudo pagar nin un solo céntimo da recollida de lixo. Bueno, ese non é o caso de nós, afortunadamente. Con respecto ao grumir, supoño que vostede é satisfeito por esa noticia de que, bueno, pues parece que ese grupo queda en Brión, pero entende as queixas que están a manifestar alcaldes de concellos próximos? Eu creo que cada un sempre pide para sí, non? Eu recordo que tiña dous nenos que se levan prácticamente nada un ano, entonces cando viñan a visitar cando naceu o máis pequeniño, e outro que tiña un ano e algo, dicía, e a min que? Entonces un alcalde, pois, bueno, pois temos que pedir, hai que pedir, non? Pero, bueno, vamos a ver, eu creo que é un reparto, bueno, non son quen para opinar dos demais, e non quero meterme donde non me chaman, pero eu creo que aqueles concellos que pasaron a ter un parque de bombeiros, pois teñen un parque de bombeiros e teñen un servicio, non é lógico que teñan outro servicio, non? E con a población solo entre Ames e Brión, que estamos falando, pois rondando os 50.000 habitantes, creo que necesitamos un grupo porque non temos parque de bombeiros. E o mellor hai nun día, pero non sei cando ese día pode chegar. O Parque Comarcal de Santiago, non temos un cacho aí arriba en Salgueiriños, pero pouco máis. O cacho, de logo, é moi pequeno e as esperanzas de que iso vaya para diante van para moi longo. A colaboración entre Ames e Brión, obviamente, é obrigada, pero vostede manifestara no seu momento que habría que explorar tamén outras vías, non, de colaboración ir a máis. Non sei se houve algún avance neste sentido de servizos compartidos e demais. Bueno, falamos de bastantes máis cousas. En este momento está funcionando pois un obradoiro de emprego entre Ames e Brión, xa están funcionando.
Estamos a ver si, bueno, En negociacións. se arreglan algúns problemas en algún concello que non ten, en fin, ás veces xurden outros problemas, podemos sacar adiante algunhas cousas, porque, como dixen ao principio, unha das cousas que o Concello de Brión ten, e que se sinto orgulloso, pois é unha empresa propia que pode facer os asfaltados das súas carreteras, e iso non o teñen outros en un momento de necesidade como isto, pois ao mellor outros poden aportar outras cousas, nos podemos poñer iso está falado, está casi, bueno, moi avanzado, pero bueno, Houbo parón polo pequenos problema interno que tivo o goberno de problemas. Ames, non? Refírese vostede. Por exemplo. Bueno, citaba vostede tamén antes o Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña, que, bueno, pues destinan vostedes unha parte a gasto corrente. Esa decisión, bueno, pues non sei se os veciños tamén a poden interpretar como non se gasta no que ven sendo obras, no que eles ven, no que eles, bueno, pues perciben máis claramente, porque ás veces o gasto corrente do Concello como que os cidadáns non o perciben, non? Sí, non cabe dúda de que efectivamente o que máis se ve son as obras, non? Nos, nos últimos 4 anos invertimos casi 4 millóns de euros en alcantarillado, e dicía, pero se non se ve, se está tapado e non se ve. Bueno, pero era unha necesidade, e agora, a verdade, a xente si soupo que estaba ali e demostrou que si o agradecía, non? Neste momento é un momento de necesidade, a xente demostrou a solidaridade tremenda que tuvo en Brión, é dicir, nos montamos o noso banco de alimentos, eran moi grandes as necesidades, foron moitas as peticións, cando achegándonos ao Nadal tovemos medo, porque non podía a situación quedar así, é dicir, con xente con fame, bueno, podo dicir que a paga extra tanto do alcalde como o concelleiro, que ten unha semidedicación, pois foi para aumentar ese tal, e ao final, bueno, houve alimentos absolutamente para todos, e xente colaborou dunha maneira tremenda. Bueno, pois en este momento é mellor que teñamos un pequeno superávit, e nos, que a nosa empresa vamos a manter todos os camiños, todas as beirarrúas, todos os alumados, pero para non endeudarnos, que tampouco non o permite a lei, evidentemente, en este momento, e non recibindo unha subvención absolutamente para nada, ao contrario, quitándonos subvencións que estaban concedidas, poño só un exemplo, pois, non sei, o plan de drogas, pois facemos o plan de drogas durante todo o ano, e chega, pois, o 20 e tantos de decembro, e di, para o ano que ven non hai plan de drogas, pero, por certo, tampouco íbamos a pagar o deste ano que pasou. O sea, que nos estamos facendo, a veces, cargo de un montón de cousas nas que non temos competencia, no colexio, en fin, no centro médico, no montón de cousas, para as que non nos dan absolutamente nada, pero nada, porque, bueno, desapareceron as axudas, ao mellor algún outros teñenas. Nós, Brión, eu podo dicir que están aí para velas, dicir que non temos unha sola subvención. Por lo tanto, temos máis remedio que gastar unha pequena parte en gasto corrente para seguir estando día, non deber de ninguén que a xente queira vir a Brión, dicir, porque pagamos ao día, porque non temos, afortunadamente, deudas con ninguén, e, bueno, a xente, eu creo que se sinte contenta, e mantemos absolutamente todos os servicios que prestamos hasta este momento, seguimos mantendo todos. Bueno, pois esperemos que poida seguir así a cousa, non? Xa que mellorar parece que de momento non, que sigamos como estamos, non? Por lo menos, e eu creo que si vamos a manter, dicir, os servicios que estamos prestando vamos a seguir mantendos, siga habendo as excursións dos vellos, siga habendo os viaxes da xuventud, siga habendo, hai que divertirse, porque non hai, o mundo non pode quedar aquí. Si ben é certo que, mellor, algunhas cousas pois son, a mellor, un pouco máis pequenas, un pouco máis cortas, un pouco máis suaves, pero, bueno, malo será, e hai que dar un poquinho de esperanza. Hai quen fala de que, bueno, dentro dun ano, de non sei cando, a veces nos animamos entre todos para que isto salga, porque senón a verdade é que leváronos a unha situación para chorar alguna noite, non? Algunha que outra, sí. Alcalde, moitísimas grazas, rematas a noso tempo, ata outra. Cando queirades, encantado de estar aquí. Pois ata aquí, como digo, chegou o noso tempo para este preguntoiro. Recoméndolles unha vez máis que sigan atentos á actualidade a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia hoxe e tamén do xornal El Correo Gallego. Volvemos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.